Por que a ciencia é relevante para a nosa sociedade? A ciencia é a base da nosa sociedade. Non só nos axuda a comprender a realidade de maneira obxectiva, senón que é a forza que impulsa a humanidade cara ao progreso. Gracias á ciencia, desenvolvemos tecnoloxías que melloran a nosa vida, incluso que salvan millóns de vidas, dende medicamentos ata solucións para o cambio climático. Para Mario Bunge, un recoñecido filósofo, a ciencia non é só práctica, é tamén cultura, o motor principal da innovación. Ignorala sería renunciar ao futuro. Que tanto dependemos da ciencia? Dependemos da ciencia en prácticamente todos os aspectos da vida, dende o que comemos ata como nos comunicamos. Sen ela, as nosas vidas estarían cheas de supersticións e creencias sen fundamento. Hai ciencia en todos os recunchos da nosa sociedade. Sen ela, non estaríamos onde estamos hoxe, unha sociedade desenvolta e con futuro. A ciencia é progreso, valora, apoia a investigación,